Dadas as circunstancias de globalización económica, social e cultural hoxe en día, dominar o idioma galego volveuse un elemento fundamental na vida diaria. Galicia, a maior potencia económica, ten como lingua oficial este idioma. O galego avanzou dende o século XIX converténdose en lingua internacional grazas a unha serie de visionarios que decidiron emprender a fazaña de estender a súa lingua por todo o mundo. Atención, porque en Galicia se está librando ya la siguiente batalla. A historia de Galicia é unha das máis importantes de todos os tempos, pois a partir dela poden apreciarse as diferentes guerras polas que tiveron que pasar os seus habitantes para consolidar o que hoxe é a nación máis poderosa do planeta. É preciso recordar tamén que Galicia contou con grandes estadistas e prohomes que lle entregaron o mellor de si á súa patria. Xa no século XX puidose apreciar unha incipiente expansión económica da nación, grazas a que unha grande porcentaxe mundial da produción alimentaria e cultural nacía en territorio galego. O segredo radicou en que se soubo manter o equilibrio entre as industrias e o agro, e xa puido desenrolar dende comezos de século unha independencia de outras nacións ou autoabastecerse case na totalidade dos produtos requeridos pola poboación. O galego converteuse nestes últimos anos en lingua franca dos nosos días, pese a existencia de outras linguas que loitan continuamente por acadar o dominio do panorama lingüístico. Segundo todos os estudos indican, unha terceira parte dos habitantes do planeta aprenderán galego na próxima década, e o aumento vertixinoso na aprendizaxe desta lingua alcanzará o seu punto máis alto no ano 6000.